Universidade Popular, impulsada desde Interior Galego Vigo. Esta é a segunda edición, a primeira hora da mañá sempre así como pouco frondosa, despois ao longo do día a xente vai se animando máis. Sábado 26 de xullo, tedes moitísimo mérito, grazas por acompañar. Sabedes, se non sabedes, lo conto eu, que Interior Galego Vigo naceu en 2015 como movimento cidadán que amoreou no 19 proxectos municipais con problemáticas comuns e desde 2022 constituíuse nun partido político dentro do que se integra por Chantada, a nosa agrupación municipal, que xurdiu no 2015 nun contexto de crise local de propostas alternativas ao caciquismo e de demandas veciñais de regeneración política na onda do 15. Estamos, pois, no 10º aniversario do xurdimento de Por Chantada como alternativa política e tamén como esa farabulla de esperanza que nos aferramos moitas de nós. Interior Galego Vigo centra a súa loita na defensa da terra, espallando ese movimento inicial de organización veciñal e reivindicación política contra o esmorecemento, o baleirado e o espolio deste territorio, que como moitas veces habitamos nosotras, pero pretenden patronear outros, e para a defensa da vida digna nas parroquias do interior galego. Desde o seu nacemento, o Interior Galego Vigo sempre reservou unha dimensión para a divulgación, da intención de formalizar e de oficializar un pouco e darle unha cadencia anual a esta dimensión académica, pois xorde 94 a primeira edición desta xornada da Universidade Popular que inauguramos en xullo do ano pasado, centrada na memoria histórica como un ben de primeira necesidade para calquera pobo que pretenda avanzar sobre cimentos seguros e de xustiza e cara a cotas sempre máis amplas de democracia. Quixemos entón encetar esa oficialidade deste proxecto cun acto, dicía eu, o ano pasado, á altura do outeiro desde o que queremos observar e analizar o mundo que habitamos desde aquí preto, pero ata aló moi lonxe, desde o máis inmediato e actual ata o futuro no que porfiamos e para o que necesariamente compre reparar no pasado, e aí que o ano pasado comenzaramos centrándonos na memoria histórica. Nesta segunda edición centramos a atención, poñemos o foco no que é un dos principais eixos transversais do proxecto de Interior Galego Vigo, que é o territorio. De que falamos cando falamos de territorio? Non teño ni idea, que non teño da coñencia ninguna, pero penso que falamos de algo que vai máis aló do xeográfico, afondarán nisto as que saben. Eu agardo do territorio pois un concepto máis social que físico, un espazo de acción e interacción humana, mesmo un espazo de encontro de resistencia no que tamén se dan relacións de poder e onde o sistema holístico do capital tamén opera, un territorio que moitas veces, moitas, creemos que só se pode preservar e rehumanizar precisamente desde lógicas que superen o modelo do capital. Cando comezas un proxecto desde cotas altas de calidade no científico e no humano, como fixemos o ano pasado, creo que unha xornada moi digna, nas seguintes edicións pois xa non pode rebaixar, non? Así que nesta segunda xornada diría que xuntamos un grupo ben riquiño e ben digno de participantes na mesa, e casi seguro que tamén será no público, porque inevitablemente acontece que sempre hai esta simbiose e a calidade e a cualidade de quen está aí normalmente está íntimamente relacionada coa cantidade e a cualidade de quen está deste lado, non? As persoas que nos van falar nesta mesa, agora Damián, despois Xosé, Tamara e Antón. Bueno, a intervención de Antón está aí un pouco en cuestión por un problema persoal, parece un familiar cercano, entón, non sei, por eso non está aquí neste intre o principal organizador e impulsor destas xornadas, deberá estar aquí, pero non pode estar neste momento, dirá ao longo do día, non sei se ao final intervirá. Nada, bueno, xa falei ese anaco, eses 10 minutos de rigor que finalmente se convertiron en 40, para esas persoas que sempre chegan tarde aos sitios e coas que eu empatizo moito porque son sempre maleras. Paso a presentarvos xa o guión das palestras que temos preparado para o día de hoxe, mañá e tarde, e despois pois introducirei con 3 liñas a cada un dos ponentes. Antes, aclarar que o ano pasado entoei o Nosa Culpa, non é a culpa, porque é a nosa culpa, que ademais é moito máis agradecido, que nos culpamos así en colectivo, porque o ano pasado a paridade nos quedara algo coxa no elenco de participantes por motivos diversos,
pero principalmente porque, bueno, por casualidades da vida, fallaron casi todas as relatoras que tiñamos en mente e, bueno, finalmente deu olga novo, pero fallaron outras e quedará como unhas xornadas bastante masculinas. Este ano penso que, aínda que nos quedaron segregados en mañá e tarde, temos unha composición bastante equilibrada entre mulleres e homes, bastante paritaria, pero estamos longe de ser inclusivas e de representar a diversidade. Como había que non me deixen facer autocrítica, xa non estarei aquí, direi que, como sempre, como en casi todos os espazos, pois faltan as outras e soutres e as outras identidades que nunca están na academia nin nos espazos de opinión, non? Esas outras identidades non hexemónicas, as trans, as queer, as gitanas, as putas, que tamén deben estar no debate polo territorio, porque tamén habitan no territorio, habitan sempre a fronteira, a que fala Alzandúa. Se queremos que o debate sexa completo, veraz e xusto, debemos contar con elas en adiante e facer os esforzos porque estean incluídas. Ben, feito esta aclaración, lembro-vos que no programa que temos para hoxe, primeiro temos a Damián Copena, que está aquí ao meu lado, que introducirei agora, que falará do espolio das comunidades de montes veciñais, das plantacións forestais forzosas ao espolio enerxético. Despois Xosé Constela, falará do colapso territorial da Galiza rural e o papel das marcas territoriais. Faremos unha pausiña, bueno, imos vendo, como xa imos fora de hora, ao mellor non a facemos exactamente ás 11, sino un poquinho máis adiante, vale? Despois, Tamara Balboa falará das alternativas para o territorio e os centros de desenvolvemento rural. Despois estaba prevista a intervención de Antón sobre a inventio da marca da Ribeira Sacra, que xa os digo que, bueno, veremos se ao final intervén, se fai algo breve ou como podemos armonizar a súa vida persoal e o seu compromiso político. E pola tarde, unha mesa de debate moi interesante, na que participarán, creo que veñen 7 proxectos en total, cada un no seu ámbito concreto, pero todos pola defensa do territorio, que vos presentarei pola tarde. Quero lembrar a persoas e colectivos que tamén fan un traballo intenso e inmenso polo territorio e que terían que estar aquí se pudiéramos facer xornadas dunha semana, pero non é o caso. Entón, só pudemos traer pois, unha escolma, tanto pola mañá como pola tarde. De xustiza lembrar que hai moitísimas persoas e proxectos neste eido sachando polo territorio, como o agroqueer, o activismo feminista de Pola Miúda e o Festival Polas Bravas, o Observatorio Enerxético de Chantada, a Plataforma pola Defensa da Sanidade, o Recuncho Solidario, a Asociación do Castañazo e a do Folión de Carros, en fin, un montón de colectivos máis de Chantada e de arredores que non me daría tempo a citar, non? E tamén hai persoas a nivel individual, como Rodrigo Fernández, que non está aquí, nin ele contaba que estivera, pero gústame reivindicalo cando se fala de territorio, porque é un amante do territorio, coñece cada recuncho da comarca e alén dela, e coñece tamén a historia e a traslada, non? Das persoas que o habitaron e que a habitan, e penso que é imprescindible na lectura do territorio. Así que quixen reivindicar hoxe o Roy porque me parecía necesario citarlo. Bueno, pois presento-vos entón xa a Damián Copena. Se me documentei ben, que o mellor non, corrixideme, sentiros libres. Damián é doutor pola Universidade de Vigo, coa tese Enerxía Eólica e Medio Rural, unha análise aplicada dos impactos socioeconómicos dos parques eólicos no mundo rural galego. Persoal docente, investigador permanente no Departamento de Economía aplicada da Universidade de Compostela, membro do Grupo de Investigación en Estudos de Historia Empresarial e Sectorial, Pesca, Industria e Comercio, SPIC. Penso que a súa investigación ten que ver co mundo rural e coa historia agraria, e que a súa curiosidade levou a terreos como a análise histórica das industrias rurais, en especial as vinculadas co sector apícola. Temos unha apicultora na nosa tarde, a formación agraria, as propiedades comunitarias e a acción colectiva no manexo dos recursos naturais e a análise dos impactos derivados das enerxías renováveis e dos procesos de transición enerxética no mundo rural. Sei que ten investigado sobre os cogomelos, só por iso xa tería toda a miña atención. Así que grazas, Damián, polo teu tempo, pola tua presencia e cando queiras. Bueno, ben, bons días a todas e a todos. En primeiro lugar, agradecer o convite a participar nesta segunda Universidade Popular, agradecer o convite especialmente a Antón, que non está agora aquí, pero bueno, que xa fai uns anos que o coñecín,
exactamente cando estive facendo unha estadía doctoral en Lisboa e ele estaba ali no litorado de Galego. E, bueno, para mí é un placer estar aquí hoxe en Chantada, onde ademais me une tamén cuestións investigadoras, porque teño publicado recentemente un artigo sobre Benigno Ledo, que é unha das persoas endeiras de Chantada, cura das avías, entón, bueno, tamén esa relación da cultura Chantada, Monte, etc., que me vincula con este lugar. Estou aquí para falar un pouco de montes veciñais, que é un dos temas que máis me interesa, digamos, de a miña investigación, e tamén a cuestión de divulgadora de transferencia e de relación coas comunidades locais, e en concreto de todos os conflictos, de todas as problemáticas vinculadas con montes veciñais durante o século XX, un pouco hasta a actualidade. Un contexto de conflicto case permanente, con diferentes problemáticas das que vou a falar. O punto de partida, evidentemente, é que o territorio galego é un territorio onde o monte é a superficie predominante, o monte entendido de múltiples maneiras, e en Galicia temos unha singularidade con respecto a outros lugares do planeta que consiste en que unha parte moi relevante deste monte ten un carácter de propiedade singular, que legalmente podemos definir como privado colectivo, pero sempre digo que é unha propiedade de carácter comunitaria, e entra, digamos, dentro desa lógica si facemos calquer análise a nivel científico ou a nivel internacional. Un monte veciñal que ten, na actualidade, moita importancia a nivel de superficie, de 660.000 hectáreas, máis de 3.000 comunidades de montes veciñais en Mancomún que organizan e xestionan ese territorio colectivo e que ten esas características tan singulares, tan diferentes, que veñen reconhecidas na actual lei de montes veciñais, non? Esos montes que son indivisibles, que son imprescriptibles, e dice que non caducan no tempo, que se poden recuperar durante moito tempo despois da perda desa circunstancia que ten esa propiedade, que son inembargables e que son inalienables, non? Que non se poden vender. Pensar en unha propiedade que non se pode dividir, que non caducan as súas características ao longo do tempo, que non se pode embargar e que non se pode vender. Unha propiedade que choca totalmente, choca frontalmente coas características do sistema económico predominante. Iso é algo que temos que ter claro. Onde, ademais, as comunidades que forman parte desa capacidade de xestión e de decisión van cambiando ao longo del tempo, están vinculados coa residencia efectiva nese lugar e son abertas, non? Son inclusivas no sentido de que pode vir xente de outros lugares e formar parte desas comunidades veciñais. E se toman as decisións, que non é unha cuestión menor, de maneira asamblearia, non? En función dos estatutos, a partir de X tempo de permanencia nun lugar, pois a casa ten capacidade de voto nas asambleas. Uns montes veciñais en Mancomún que, digamos, non é algo alleo ou algo que podamos pensar como unha extravagancia dentro do que sería o ámbito científico, do que sería a universidade. Os montes veciñais en Mancomún que encargan totalmente con debates sobre o manexo dos recursos naturais a nivel internacional. Están totalmente vixentes e son moi relevantes. De feito, a primeira muller que obtivo un premio Nobel de Economía, que foi Elinor Ostrom, no ano 2009, tivo o seu premio Nobel precisamente por análise dos recursos de uso común, onde se encargaría directamente os montes veciñais en Mancomún. Os montes veciñais que, por esas características singulares que diferencian da propiedade privada e da propiedade pública, teñen unhas condicións inherentes que, desde o meu punto de vista, fan que sexa potencialmente, por menos a priori, a utilización de racionalidades, de lógicas, de formas de pensar diferentes ás economicistas convencionais ou as que abundan, digamos, dentro da lógica privada. De feito, ainda que de maneira bastante invisible para o grosso da cidadanía, na actualidade, moitas das iniciativas máis singulares, dinámicas, multifuncionais que podemos encontrar ao longo do territorio de Galicia se vinculan directamente con montes veciñais en Mancomún. E hai moitos exemplos interesantes, singulares, dinamizadores dos que poderíamos falar, pero non é o meu papel hoxe aquí, que vou a falar de conflito, de situacións problemáticas, dos intereses que están vinculados alrededor do monte veciñal e de como esos intereses serán, digamos, situacións de disputa entre as comunidades locais
e esos intereses públicos ou privados. Como sabemos todas e todos, o monte, e o monte veciñal tamén, o monte en común, o monte colectivo, foi parte fundamental da base, digamos, da capacidade de subsistencia das comunidades locais. A base do sistema agrario tradicional está relacionado directamente co monte. Un monte que fornecía de moitas cuestións básicas para as comunidades locais. De biomasa para conseguir estrume co que pode fertilizar as terras de cultivo a partir do toxo, principalmente, non só, de alimento, de biomasa para alimento para o gando, que permitía obter carne, leite, la, outra serie de elementos, de cultivo, fundamental para os cereais, a partir desos procesos colectivos tamén, das civadas, das rozas, etc., e de outras funcións, como tamén estudou fai xa varias décadas Abel Buyer, nese maravilloso libro que está traducido ao galego, sobre o sistema agrario galego, que percorreu todo o territorio tratando de entender as dinámicas e que nos permite comprender como esa relación entre as comunidades locais e o monte era fundamental para poder reproducir a vida nas aldeas e nos lugares de Galicia. Unha situación que se mantivo durante moito tempo e onde había unha serie de superficies que eran colectivas, que eran de xestión común e de repente esos espazos empezan a ser interesados ou empezan a ser lugares nos que se trata de desenvolver outra serie de aproveitamentos, outra serie de usos por parte de axentes externos alleos ás comunidades locais. De feito, no século XX comeza un proceso de ruptura, claro, entre esas comunidades, o uso do terreo, dos montes, as capacidades de xestión, a partir de procesos de forestación forzosa. Todo o mundo coñece, todos conhecemos claramente o papel que tivo o patrimonio forestal do Estado, o franquismo, con esos procesos de plantacións de especies de crecemento rápido que se desenvolveron de forma masiva no territorio. Pero hai que decir que isto comeza realmente moito antes, non? E hai lugares en Galicia onde xa na década de 1910, por exemplo, hai plantacións forzosas de, como teñe algúns recortes, de piñeiros eucaliptos en 1910, cacacias e outras especies que coñecemos agora de forma negativa por invasoras, etc. E onde, nese período, xa se empezan a desenvolver por parte da administración pública, neste caso das diputacións provinciais, plantacións masivas con actos de resistencia, con incendios forestais, con actos de sabotaxe ás plantacións, con prohibición de ter os animais neses terreos, porque facían competencia, podían comer as plantacións forestais, ou con actos de apoloxía da forestación múltiples e masivos que podemos encontrar en prensa da época ou en diferentes documentos, como a creación, en momento da creación, por exemplo, en Galicia, de moitos premios forestais, para as mellores plantacións, as árboles máis altas, etc. Ou actos que a mí sempre me chamaron a atención, como o de levar aos nenos, os cativos, aos viveiros forestais, como podemos encontrar nese exemplo que pone aí na década dos 20, a ver como se facían as plantacións forestais, como se facía o cultivo das árboles e a levar cada neno 14 eucaliptos para a súa casa. Pois ese tipo de cuestións que non empezan nos anos 40 ou 50, que vienen de antes, evidentemente son reforzados e son ampliados de unha forma, a nivel de unha escala moito maior, co patrimonio forestal do Estado, que o que implica é a utilización dos terreos usados na maior parte polos veciños de forma colectiva para plantacións de especies de crecemento rápido. Nos 40, os 50, época, digamos, máis sangrante, nese período, e podemos encontrar muchísimos problemas, muchísimos conflictos, sabotaxes, como os digo, moitos incendios, como resposta ás comunidades locais por non poder usar esos terreos, e incluso chega a haber mortes nos procesos de resistencia contra plantacións forestais e contra a forma de vida que tiñan desenvolvido esas comunidades locais de forma continuada ao longo do tempo que agora xa non se podía desenvolver. Isto nos leva a un contexto no que un pobo como o galego, que era un pobo claramente
gandeiro, un pobo facendeiro, pois de repente se convirte de forma forzada nun pobo vinculado coa actividade forestal e coa silvicultura, ¿no? Coas grandes actividades industriais, chámese Ence ou Navia en Asturias ou as que se queren instalar na actualidade, e con todo o sector forestal vinculado coa madeira, con diferentes vertentes que de repente pues, alcanza moita predominancia e que entra en conflicto cos usos máis tradicionais, ¿no? Custo de oportunidades. Se temos os terreos ocupados para unha actividade e ademais eses terreos están desenvolvidas esas actuacións de forma forzosa, de forma forzada, pois as comunidades locais non poden desenvolver os aproveitamentos económicos tradicionais que permitían desenvolver e reproducir a vida nesos lugares, ¿no? Bueno, unha situación terrible e nefasta que nos leva ao contexto que xa coñecemos na actualidade e onde pues, se vai a producir a recuperación e a capacidade de volver a xestionar os terreos veciñais nun proceso que tampouco é totalmente pacífico, sobre todo a partir da década de 1970. Sobre todo na segunda metade, dos 75 en adiante, se producen pues, as recuperacións e as clasificacións dos montes veciñais en mancomun, a maior parte do territorio galego, con todo ese proceso, ¿no? de loita, de resistencia, de conflito sobre todo coas entidades locais, cos concellos en moitos casos, que tamén aparece recollida pues, en publicacións como o Monte Enoso, ¿no? Feita no seu momento polo CIES, ou no documentario que ten o mesmo nome, que se pode ver por internet, que pues, nos indica tamén esa situación de disputa e de loita. Pero o monte recuperado, polas comunidades locais, é un monte moi diferente do que existía a principios do século, ¿no? Un monte totalmente forestado, un monte no que gran parte da superficie está adicada a esos intereses forestais, onde existen múltiples problemas socioambientais derivados desa cuestión e onde, por exemplo, na actualidade, para saber un pouco de que estamos falando, máis do 50% das cortas de madeira anuais que se fan no Estado, en todo do territorio español, están feitas en Galicia, a nivel de cantidade. O 54% no último dato que encontrei, en 2022. Nos dá unha idea, digamos, da intensificación e da capacidade productiva que ten o monte e do custo de oportunidade que existe, evidentemente, para as comunidades locais, para as veciñas e para os veciños. Ese é un contexto que sigue dificultoso do que poderíamos falar hasta a actualidade, pero ademais, nas últimas décadas, empezan a existir outra serie de conflitos vinculados cos montes veciñais relacionados con cuestións extractivas ou con cuestións de carácter enerxético, ¿no? Todo o que ten que ver coa implantación, por exemplo, da enerxía eólica está íntimamente relacionado cos montes veciñais tamén. Por que? Porque os lugares máis aptos para a instalación dos parques eólicos adoitan ser, en moitos casos, propiedade veciñal, propiedade comunitaria. Uns parques eólicos, uns aerogeneradores, que non vos teño que explicar aquí, porque, bueno, ao final hai moi pocas serras, moi poucos lugares do territorio galego, ¿no? Que non teñan na actualidade aerogeneradores ou parques eólicos que se desenvolveron de forma moi rápida no territorio, desde esos mediados dos anos 90, co primeiro decreto eólico, que é o 205 de 1995, a partir dese momento, digamos, a expansión da enerxía eólica foi realmente espectacular, ¿no? Ata 2008, o contexto da crise internacional, que é o principal elemento que explica, digamos, o parón, ademais de outras cuestións judiciais, etcétera, que tamén poderíamos falar, ¿no? Pero principalmente esa cuestión é a que paraliza o proceso de desenvolvemento cunha reactivación nos últimos anos cunha bolsa espectacular de megavatios eólicos que na actualidade que están en tramitación ou que se están desenvolvendo. Uns parques eólicos, uns aerogeneradores que se foron instalando en algunhas zonas de costa e sobre todo no interior, na dorsal galega, todo o terreo que vai dende a costa de Lugo, pasando polo Sistral, por toda esta zona central da comunidade galega ata o territorio portugués, ¿no? E con casos espectaculares como pode ser o Concello de Muras, que ten na actualidade 381 aerogeneradores en funcionamento, ¿no? para
fagamos unha idea. Pero un desenvolvemento eólico que foi moi escuro, moi pouco transparente, con moitas cuestións interrogantes que nos podemos tratar de pensar e, digamos, desde o punto de vista das comunidades locais, rurais e propietarios dos terreos, pois claramente negativo. Nese sentido, por definir de algunhas poucas liñas como foi este proceso hasta agora, podemos decir que foi claramente un proceso vertical, un proceso no que a decisión estaba pois, no goberno galego, e non nos concellos ou nos propietarios dos terreos, é privilexiada, no sentido de que se beneficiou, falando en perspectiva de longo prazo, desde o 95, non foi tanto tempo, hasta agora, a unhas tantas empresas con respecto a outros asientos. De feito, o primeiro Plan Sectorial Eólico de Galicia, que do ano 1997, moi pouco despois do decreto do 95, non é nin máis nin menos que un sumatorio das áreas xeográficas concedidas previamente a un conxunto de empresas. No ano 2001 se volve a modificar o Plan Sectorial Eólico de Galicia. Que é o Plan Sectorial Eólico de Galicia? É o lugar que determina onde se poden e non se poden instalar parques eólicos. No 2001 se modifica e o que se fai é agregar as novas áreas concedidas a outro conxunto de empresas. Áreas que solicitaban previamente as empresas, non que determinaba o goberno galego. Por eso digo que é un proceso vertical e privilexiado, que aposta claramente por instalar a maior cantidade de potencia posible e no menor tempo posible. E se consigue, non? En moi pouco tempo hai máis de 3.000 megavatios de potencia instaladas e máis de 4.000 aerogeneradores en período de tempo moi corto, realmente, se ponemos a pensar. Onde os mecanismos de participación e de decisión por parte das comunidades locais son prácticamente nulos. E se comparamos esta situación con outros lugares de Europa ou do planeta, vemos que non ten por que ser así. Hai outros espazos nos que sí que existen capacidade de decisión, onde os procesos non son totalmente verticais, senón, por exemplo, os concellos poden ter capacidade de decisión sobre se instalan a instalación ou non, ou os propietarios dos terreos, onde non se aposta por modelos cooperativos ou comunitarios, ou contrario que outros lugares, Dinamarca é o caso máis coñecido, pero podríamos falar de outros espazos, onde os propietarios dos terreos, por exemplo, os veciñais, son totalmente esquecidos no proceso, e onde hai un elemento que condiciona totalmente a capacidade de decisión, de negociación dos asientos locais, que é a posibilidade de expropiación. A produción de enerxía eólica está considerada como de utilidade pública e se pode exercer, digamos, a lei de expropiación forzosa, que é unha lei de 1954, unha lei franquista, que privilexia claramente, neste caso, as empresas e que condiciona calquer tipo de negociación. Cando as comunidades están negociando, normalmente teñen unha espada de Damocles en riba que ao mesmo tempo, paralelamente, hai un proceso de expropiación de declaración de utilidade pública. Por tanto, a negociación nunca é real porque está moi condicionada. E onde, ademais, hai que dicir que existiron moi poucas restriccións de carácter ambiental. Unha gran parte da potencia eólica instalada en Galicia está colocada en espazos de Red Natura 2000, en zonas de especial conservación na actualidade, e o caso máis senlleiro, máis impresionante, digamos, é a Serra do Xistral, onde hai moitísimos aerogeneradores que están en áreas incluso de turbeiras, non? Que son as turbeiras? Son unha especie de humedais que teñen a capacidade de fixar CO2 na terra. Que facemos destruindo as turbeiras? Botar CO2 cara á atmosfera, é dicir, o contrario que se pretende conseguir coa instalación de parques eólicos. De feito, e moi brevemente, os primeiros 3 parques eólicos que se instalaron no Xistral tiveron informe ambiental da Xunta de Galicia negativo, dicindo que era totalmente incompatible ese aproveitamento cos valores ambientais que había aí. Decidiuse por parte da Xunta aprobar esos 3 parques e a partir de aí, digamos, foron os informes todos favorables, ¿no? Para entendernos un pouco de que estamos a falar. No caso específico dos montes veciñais, a situación foi, digamos, terrible, dantesca, podemos definirlo de moitas maneiras. Unha situación totalmente asimétrica, desigual entre as empresas e os propietarios dos terreos. Os primeiros propietarios non sabían a importancia que tiña esa actividade económica, non sabían as facturacións
millonarias que podían conseguir esas empresas con parques eólicos localizados en lugares onde non hai case actividade económica ou actividade económica, digamos, que sexa con facturacións elevadas. Un parque eólico normal en Galicia, digamos, unha potencia de 35-40 megavatios, pues, podría estar facturando, dependiendo das horas que tenga de producción, pues, en torno a 10 millóns de euros nun ano, ¿no? Eso, digamos, as comunidades locais non sabían que eso podía ser así. Descoñecían como eran os procesos de negociación, descoñecían a legislación, descoñecían os impactos ambientais e sociais que podía xerar esta clase de actividades. E, ademais, cando trataban de organizarse, sempre existía a ameaza da expropiación. Hai montes de veciñas expropiados para a instalación de parques eólicos en Galicia, non son un, dos, ni tres. Desde ese punto de vista, pues, como foi todo o proceso de desenvolvemento da enerxía eólica en Galicia, utilizando novos marcos de análise que se están desenvolvendo a nivel internacional, como pode ser a xustiza enerxética, pues, realmente os niveis de xustiza foron moi baixos. Por qué? A distribución dos beneficios e os impactos negativos, por exemplo, para as comunidades de montes. O diñeiro que destinan as empresas a alugar, no mellor dos casos, cando non hai expropiación, os terreos para os parques eólicos representan entre o 1 e o 2% da facturación bruta das centrais. É dicir, son porcentaxes moi reducidas. Ademais, as comunidades locais, en moitos casos, teñen que padecer os impactos ambientais derivados desta clase de actuación. Hai moitos lugares nos que hai aerogeradores moi perto das casas ou moi perto dos núcleos onde se padece impacto acústico ou efecto parpadexo pola sombra ou outra serie de elementos. A nivel de xustiza de procedimento, a xustiza procedimental foi tamén moi negativa. Hai moi poucos espacios de participación das comunidades locais e os procesos de decisión desas comunidades, en concreto das comunidades de montes, pues, tenden a ser case cero. E incluso no propio reconhecemento, ¿no? En moitos dos casos non se consideraron como asientes de pleno dereito para participar nos procesos. E explico, hai comunidades de montes veciñas en común que, ao longo deste proceso, se enteraron de que se pretendía instalar un parque eólico nos seus terreos a partir da chegada dunha carta da Consellería na que se iniciaba un proceso de declaración de utilidade pública e de expropiación forzosa dos terreos. Non sei, ese é, digamos, o fluxo de información que existía desde a administración pública hasta as comunidades locais. Que motivou isto? E xa vou rematando, pois que no período desde o 95 hasta a actualidade existen múltiples conflictos vinculados entre comunidades de montes e procesos eólicos. Conflictos de carácter económico, por qué? Por considerar en moitos casos que as cuantías son moi reducidas e hai intentos de mellorar os acordos, as negociacións, se chega incluso eso, como decía anteriormente, a expropiación nalgún dos casos, conflictos sociais vinculados coa capacidade de padecer os impactos derivados dos parques eólicos nas áreas locais e conflitos de carácter ambiental que hai múltiples, como podemos ver con a instalación de parques eólicos en determinados lugares nos últimos anos. Incluso neses conflitos ambientais, en moitos casos participan as propias comunidades de montes. Cando facíamos traballo de campo, cando volvín a ese doutoramento, moitas das comunidades que visitaba non estaban a favor de instalar un parque eólico no seu terreo, pero que non tiñan outra opción, digamos, non podíamos facer nada, estábamos nun proceso de expropiación de utilidade pública e, por lo tanto, decidimos de tratar de conseguir o mellor resultado económico posible. Nese sentido, tamén hai que dicir que hai incluso comunidades de montes que están participando nos procesos de defensa da terra e da loita contra conceptos de parques eólicos. Actualmente hai bastantes casos, pero isto ven xa de antes, ¿no? Por exemplo, eu sempre lembro o caso da Serra do Galiñeiro, por exemplo, onde houve comunidades de montes moi activas naquele momento, nos anos 2009, 2008, 2010, moito antes do actual novo boom eólico, e onde houve un proceso no que as comunidades de montes se implicaron moito e trataron de parar determinados procesos de parques eólicos.
E xa, a modo de conclusión, para ir rematando, pues, simplemente decir que os montes veciñais son históricamente e actualmente pues, entidades, propiedades e formas de xestión da terra moi importantes a nivel de Galicia, que a dinámica histórica, sobre todo desde o século XX, é moi conflictiva, con conflitos continuos por intereses públicos e por intereses privados, e que esa base do sistema agrario tradicional pues, foi deixando paso a aproveitamentos forestais moi intensivos, con plantacións forestais forzosas e con procesos extractivistas, que non falei moito agora desa cuestión, e con procesos enerxéticos que se están desenvolvendo nesas áreas comunitarias veciñais onde se están desenvolvendo pues, múltiples conflitos con grandes injustizas. ¿No? Outro modelo de aproveitamento forestal podría ter sido posible durante o século XX, outro modelo de aproveitamento enerxético podría ter sido posible con desenvolvemento eólico tamén, pero con maior beneficio e maior participación das propias comunidades locais e das comunidades de montes veciñais en manco. Pola miña banda, pues, o deixo por aquí. Moitas gracias pola vosa atención. Bueno, moi gracias, Damián, por todo o que contaches e por transmitilo así de ben. Non sei se alguén quere comentar algo, se queredes facer alguna pregunta. Eu tiña, falabas do modelo danés, que non teño nin idea de como é, pero por como expresabas parecía que era, bueno, millor que o que hai aquí, supoño que non é difícil que sexa, pero así, grosso modo. Bueno, o modelo danés ou outras ferramentas en outros lugares, en Estados Unidos, en algún lugares, en Canadá, en Gales, Estados Unidos vai ser exemplo de... en Dinamarca. No, pues hai ferramentas ou hai figuras que permitiron que o desenvolvemento eólico estivese participado polas comunidades locais, a nivel de accionariado ou a nivel de axudas directas. De feito, o danés é o máis conhecido, digamos, porque pesa moito sobre o total. Hai máis enerxía eólica comunitaria que a enerxía das grandes empresas, a nivel de peso total de megavatios. Entonces, un modelo nese sentido interesante, pero digamos, tampouco teríamos por que irnos a esos casos. No cambio, conto que o del caso de Galicia. En Brasil, por poner un exemplo, que colaboro moito co Centro de Brasil en temas enerxéticos, e trato de explicar que aquí se expropian as terras para o desenvolvemento de empresas privadas, parques eólicos, non entenden que iso sexa posible. Pues, digamos, para entendernos que temos unha casuística moi mala. Se cruzamos a Portugal, pois o 2,5% da facturación bruta vai directamente para os concellos fora dos acordos que teñan cos propietarios, etc. Pois é un modelo que aquí, digamos, estaba ben pensado, porque tratou de conseguir moita potencia, moitos aerogeneradores, moita producción eólica, e o que se pretendía conseguir, fíxose, pero de costas as comunidades locais e a outros modelos que poderían ter, digamos, pues, favorecido pues, outras cooperativas ou o modelo que se está desenvolvendo agora que trata de afianzarse, digamos, imposto, digamos, por Unión Europea, as comunidades enerxéticas, pois vai un pouco nese sentido, ¿no? Tratar de conseguir que a xeración sexa máis distribuída e que as comunidades teñan capacidade de producir. Pero claro, temos con moitas décadas de retraso e xa todo o desenvolvemento eólico está moi avanzado, a pesar de que exista esta gran bolsa de megavatios en tramitación na actualidade. É unha mágoa, 26 de xullo é unha data moi complicada, pero aquí tería que estar hoxe moita xente desta vila que están enfrentando agora un proceso de certa resistencia, a verdade, ou esa é a miña sensación, que sí que está habendo certa organización, porque temos os proxectos de parque eólico de Agratina e de Agromaces, que non sei se coñecedes, que din as que saben que é bastante terrorífico. Entón, bueno, creo que era super interesante escoitarte a Ernesto. Bueno, pois, sí. No primo de Vigo de Vos, bueno, estamos ahora con un borrador, creo que está planteando un mando parque, non hai proxecto que presentarle un estudo no monte, con eso van as comunidades de montes a negociar en plan. Bueno, que si solo é, aunque solo sexa por económico, as que están ofrecendo
pois 20.000 euros por os macroeólicos estes de 6 megavatios. E a mí, bueno, pues que estuve aí tanteando, preguntando aquí e ali, houve xente que me chegou a decir que podría chegar a producir un eólico destes 30 millóns de euros ao ano. Eu non sei se hai alguna referencia, a mí esta cantidade asombrou moitísimo, pareceme que están facendo así, aunque só xe por económico, a xente non valore nada máis que estaba usura, porque están quedando con territorio uns hasta 30 anos, uns contratos moi penosos, e de alguna maneira o que estamos facendo é usura. Non sei se esta cantidade a ti che sorprende tanto como a mí ou pode ser real, porque Falar do parque eólico, no, de cada un dos eólicos. Cada un dos eólicos. Cada un dos eólicos. A mí é máis unha pregunta, eso pode chegar, o sea, aunque só eso, aunque só chegar a estar ofreciendo un 0,00000 infinitamente un porcento de Galicia. Mira, que isto pode chegar a producir estas cantidades de dinero. E a mí parece unha barbaridade. Ainda esta semana como te dice, pode ser. Non sei se tes esa referencia a nivel económico do que estamos. Un parque eólico ou un aerogenerador é, para pensar, para entenderlo, é unha fábrica. As fábricas producen coches ou producen parafusos, aquí producense unidades energéticas, chamémosle megavatios hora. Que son megavatios hora? Megavatio é a unidade de potencia e horas o tempo. Entón, é relativamente fácil facer unha estimación a grosso modo. As horas de funcionamento pola potencia, polo prezo de venda. Por que as empresas van a determinados lugares? Bueno, podemos decir porque hai menos xente, porque é máis fácil entrar, é un factor, pero non é o principal factor. O principal factor é polas horas de vento. Cantas máis horas de vento, máis produción, máis megavatios hora. Cantas máis produción, máis facturación. Como se calculan as horas de vento? As horas de vento é 24 horas por 365, son 8.000 e pico horas que tengo o ano. Cantas horas funciona un aerogenerador, un parque eólico? Pois depende, por eso se van a uns lugares ou a outros. De media, o mínimo, digamos, para que un parque eólico trate de desenvolverse, menos de 2.400, non, por eso muchas veces os aerogeneradores están parados, non están funcionando. 2.400 horas o ano. Pero claro, que en Galicia tenemos aerogeneradores ou lugares, digamos, onde as productividades van de 2.400 e de 2.400 a 4.000 e moito, ou 5.000 horas. O sea, o dobre de horas. ¿Sí? Entón, X horas, pola potencia, se un aerogenerador ten 6 megavatios, pois 3.000 horas por 6 polo prezo de venta, que vai variando moito. De feito, no inicio do desenvolvemento eólico, chamábase aquilo seguro que sona, da prima de renovables, ¿no? que se daba unha prima, un plus valor, un sobreprecio, para favorecer que se desenvolvese esa tecnoloxía. Agora eso xa non funciona así. Pero bueno, habría que ver o caso concreto, pero un aerogenerador de 6 megas factura varios millóns de euros, sí. Tanto 30 non creo, ¿no? Pero varios millóns de euros, sí. Por eso, nos cando decimos que destinan entre 1 e 2% da facturación dos parques a pagar o logueiro, sobre isto nos estimamos a facturación total de parques ou dun aerogenerador dun parque eólico de todos os parques de Galicia e en base aos contratos que temos, os contratos que fomos recollendo, por exemplo, para facer naquele momento a tese de doutoramento e outros contratos a posteriori, pois sabemos máis ou menos canto se está pagando en función do lugar, do tempo, da empresa ao longo do tempo. Podemos saber canto destinan as empresas a pagar ao logueiro dos terreos, e son cantidades ínfimas. Si en vez do 1% fose o 10%, pois as cantidades, os fluxos de renda que existen no rural galego se multiplicarían por 10, e onde, pois en Baroña ou en Zobra, na Lín ou en outros lugares se desenvolveron a partir da entrada de rendas eólicas, aproveitamentos multifuncionais e diferentes iniciativas de interese, pois seguramente serían máis pouco, ou que quixera a comunidade local, pero as cantidades son irrisorias. E o problema é
que se as comunidades non están de acordo ou se oponen, digamos, pois a capacidade de entorpecer ou de parar esos procesos é casi nula. E vou lembrar como na legislación chegou un momento, primeiro con o famoso decreto do bipartito e logo mantivo a lei 8/2009 do PP, había unha coletilla que decía, e bueno, a decir recalente, se me lembro, que a empresa quería que justificar ou indicar tales foron os motivos polos que non foi posible chegar a un acordo que evitase expropiación. Esa coletilla que estivo na lei 8/2009, que é a lei eólica, o pouco, 2 anos ou así, se fixo unha modificación e se retirou. Por que? Porque daba lugar a procesos judiciais ou a tratar de como pode haber unha justificación cando hai comunidades de montes ou propietarios privados que se enteran de que se quere instalar un parque eólico nos seus terreos ou de que hai un proceso vinculado nos seus terreos a partir dunha carta da Xunta de que se inicia un proceso de expropiación, un proceso de declaración de utilidade pública con posible explotación ou de ocupación dos terreos afectados, ¿no? Ou que negociación é cando unha empresa chega con su papel e di ou asinas isto ou vamos a expropiación. As negociacións que coñezo, por lo menos na maior parte dos casos, funcionaron así. E as comunidades de montes, afortunadamente, digamos, dentro do que dentro deste proceso, foron as que tiveron unha certa capacidade en moitos casos de conseguir algunhas melloras a partir de convenios de colaboración. Hai contratos e ao mesmo tempo, normalmente, en moitos casos, as comunidades máis activas conseguiron convenios de colaboración por o mesmo tempo de duración do contrato, pois de pagamentos en monetarios e pagamentos en obras, en actuacións, en procesos, en determinados ámbitos, pero en xeral, digamos, non... E, bueno, xa poderíamos falar de cousas, de procesos de presión, de profesionais que se desplazan ás áreas rurais a conseguir que a xente asine contratos, non sei se coitase o concepto dos agapitos, pois agapitos, o concepto dos agapitos ven dun agapito que conhecimos fai moitos anos, o sea, conhecimos a súa historia. No Concello de Castro Verde, en Lugo, que se foi durante meses a vivir ali, iba ao bar, pagaba, invitaba ao liño, iba ao laboratorio, ao enterro, salvaba aos vecinos, eran propietarios privados todos. Iba conseguindo que a xente, pouco a pouco, romper, digamos, as distancias, conseguir que a xente fose asignando contratos e cando chegou a porcentaxe que tivese determinado, agapito, marchos de Castro Verde a outro lugar, ¿no? Pois esa forma de funcionar que permite o marco legislativo, digamos, porque o marco regulador permite iso, non hai un contrato tipo, non hai unha información pública dos pagamentos, non hai un apoio ás comunidades locais, pois unha actividade tan millonaria, ¿no? Tan lucrativa para determinadas empresas, determinadas comunidades locais quedan como coas migallas, ¿no? Que a veces son boas, digamos, porque son fluxos de renta, pero tamén son cantidades irrisorias si pensamos no que se está facturando por esos erados. Bueno, alguén quere comentar algo máis? Senón, Damián vai ceder o seu posto e pasamos con Xosé e despois de Xosé, entre Xosé e Tamara, facemos esa pausiña para o café. Ves, Xosé.